se me permitides vou falar aí un último, que está un pouco, pero bueno, non lo conto, porque si, había moitas números que non se podían repetir. A verdade é que empezo falando un pouco da situación xeral que nos atopamos, que xa hicieron muchas cousas. A situación non é para nada boa, porque a crise económica coincide na universidade con a crise previa que levamos arrastrando. E eu dicía, desde o ano 2000 temos unha débeda que se achega xa case os mínimos. É dicir, nos é suma. Moita xente di España está peor porque se suma a crise económica mundial coa bulla que rompeu inmobiliaria. Pois na USP pasan as cousas, non é dicir, atopamos unha crise económica nunha situación que xa era mala e que era unha herdanza xa dende hai tempo. Para nós, esta disminución que plantea esa obra do Banco Central, é quitar ahora máis de 10.000 millóns máis de euros, sobre todo de investigación, pero tamén unha parte de docencia, ou seja, sobre todo de sanidade, pero unha parte importante de docencia, parece que 7.000 son de sanidade e 3.000 millóns van a ser de educación, cando xa digamos dunha situación complicada de la situación. Ademais, o tema do espacio europeo de educación superior que supón maior esforzo. Entón, agora estamos a pedir que sexamos mellores, gañando menos, porque todos vimos reducidos os nosos salarios, do persoal da universidade, e agora contando con menos recursos. Eso é o que nos están pedindo, pero a cousa non acaba. A cousa vai porque a cousa está mal, é dicir, porque ademais hai unha falta de liquidez e entón, para a contratación de novo persoal, xa sabemos o que pasa. Non é renovación das plantillas, os graduados, os licenciados que estamos sacando ahora mesmo fora son a parte máis feble, porque son a que exixe un pagamento máis alto nas fronteiras fora da universidade. Pagar un persoal cualificado costa. Entón, nesta situación, temos unha cantidad de xente que estamos agora mesmo sacando fora, ben preparada, unha universidade de prestigio como é a Universidade de Santiago, que nos vai a costar moito traballo seguir convencendo aos estudantes de que pagan a pasar aquí. Unhas ideas nos formamos para despois non tomar traballo. Ademais, se nos suma que agora temos que ter 35 anos de cotización para ter unha pensión de fijo. Un titulado superior que acaba con 25 anos, que non é tan raro, non é unha das titulacións de título novo. Se está aos anos que non ten salario, empeza a traballar con 30 anos, xa que quedan 35 para os 60. Este é o cargo que temos que contar e a realidade que temos que vivir ahora mesmo na universidade. Eu, cando se puxeron eses 35 anos, non sei se se pensou realmente que hai unha faixa de xente que son os universitarios que moitos deles entran no mercado laboral moito máis tarde. É dicir, eu, verdadeiramente, preocúpame terriblemente esta situación. Vamos a pasar desta situación xeral a como estamos na nosa universidade. Eu estou enfocando moito nos graduados na docencia e no futuro que nos espera, porque supoño que a parte que agardades de min está mesmo. A USD cada vez ten máis problemas porque o capítulo está lastrando máis que as súas universidades galegas. Porque o capítulo, o ser unha universidade máis bella, o persoal ten cada vez máis tienes, máis serios, máis anos. Entón, ese capítulo cada vez está incrementándose máis. E vamos pagar menos. O cal, agora mesmo, intentar, ainda que sigamos facendo, pedirle máis contratos, máis persoal, e que sigan mantendo os contratos a universidade, pedirlo podemos facelo, pero o resultado xa nos digo que vai ser. O sea, é dicir, aí é unha batalla que xa case está perdida antes de empezar a loitar. Esa é a realidade. Se suma no campus de Lugo, no de Santiago, quizás xa podemos, pero no de Lugo, a baixada de tedes visto, eu non teño os números como tenían presentados, pero son o campo
intentar ver que podemos facer entre todos, non? Para darle unha volta. Eu xa decir que tuve unha oportunidade de plantear unha proposta de goberno, unhas eleccións que se fixeron non hai moito, non? A rectoría. E había dúas cousas que eu planteei que as sigo planteando e que me parecen fundamentais. É dicir, necesitamos unha oficina de recursos humanos e de captación de estudantes nesta universidade. É dicir, non estamos dicindo a sociedade que capital, que cualificación ten a cantidade de xente que temos nesta universidade e que podería estar facendo moitos máis servicios á sociedade do que están facendo neste momento. Sinceramente, porque non temos unha listaxe e non temos clasificado o personal según a súa cualificación, según a súa formación, según as súas capacidades e todo o que lle pode ofertar a sociedade. De feito, se ten o paradoxo de que na universidade se contratan servicios externos cando a propia universidade ten persoal que podería estar desenvolvendo ese servicio. Despois, a captación de estudantes non estou a falar de ir a buscar os Erasmus, non estou a falar disso, estou a falar de ter que captar estudantes desde o primeiro curso hasta o último. Hai, ahora mesmo, economías importantes, así, esta economía mundial, e outras, en Latinoamérica, que non están padecendo a crise que estamos padecendo nós. Xente que lle gustaría moitísimo poder estudar unha titulación superior nunha universidade española, nunha universidade como a Universidade de Santiago, no campus de Lugo ou no campus de Santiago. Pero para ello temos que vender os cursos. Temos que vender que temos unha matrícula ajustada, barata, para un persoal que pode estar vivindo aquí, que non é tan caro vivir na nosa terra. E estudar nas nosas titulacións. É dicir, convencer de que veñan, de que soliciten praza nos nosos centros, nas nosas titulacións, na cidade do primeiro curso. Non falo de intercambio, máis que quedas máis. Eso se daría un impulso importante tamén a nosa universidade con respecto ás outras universidades do sistema galego. Non quero abordar moito máis neste tema porque temos que deixar espacio a outros e despois tamén para o debate. Tamén hai xente, os titulados que sacan novos, aqueles que, de alguma maneira, tiñan expectativas de continuar na universidade e agora non poden, de que aprendan a traballar autónomamente, conxugando a súa formación especializada coas novas tecnoloxías. Eu poño o exemplo, por exemplo, que me chegou a obra de Diego Rodríguez Piñón, que é licenciado por Lugo, que se asociou con outras empresas e agora mesmo desenvolve un sistema que se chama IVOPEC de identificación online de mascotas a través dun método especial que desenvolver unha base de datos e que pode axudar a controlar os animais extraviados, a axudar tanto a policía local como a Seprona, a axudar aos propios propietarios, etc. E, bueno, o desenvolve de unha maneira que eso non é especificamente o que quero explicar é que é unha actividade que non é exclusivamente da súa titulación, pero sí que está conxugando unha cualificación, unhas características, unha formación con as novas tecnoloxías, ofertando un servicio á sociedade que sabe que é necesario e que pode ofertar xa dende agora mesmo. É dicir, eu quero tamén abrirme a esa posibilidade de decir, bueno, pues hai que reinventarse, os titulados que non temos agora. E despois, claro, sempre está a posibilidade de atravesar as fronteiras, de sair da Galicia e de ir a outras. Os titulados, os docentes, por suposto, hai agora mesmo opcións de universidades privadas. É moi triste ter que decir isto, pero a xente ten que buscarse onde está. Ahora mesmo acaba de haber outra universidade, outra facultade de técnica privada en Valencia, a segunda. De que a nada empezarán a pedir profesorados, suplemento tamén profesorados, non sei, bueno, pues hai unha oportunidade. Ollo que eu xa digo ao Estado, e esta semana estuve en unha reunión no Ministerio de Educación e les dixen claramente que estamos entre todos, ou estades, algúns, non o sei, montando unha situación que de aquí a 10, 15 anos, o mellor, teñen que pechar